Merche Álvarez continúa incansable na busca de fondos para poder costear o seu tratamento en Corea do Sur. A moza de Cambados está recibindo multitude de apoios de diferentes persoas e asociacións. A última chega da man das representantes de distribución Compostela de Tupper España, que durante 6 días estiveron vendendo seus produtos diante do Concello Cambadés. Nos veu moi ben tamén ter o noso posto físico aquí diante do Concello para conocer a máis xentes e con esta ferramenta poderosa que temos os produtos super especiais que os conoce mogollón de xente, casi todo o mundo os conoce, aproveitaron coñecelos e colaborar coa causa que neste caso estamos axudando a Merche a Corea. E bueno, unha participación espectacular, recaudamos 2.000 euros de beneficio e de axudas para Merche desde o martes ata o domingo. Con estes 2.000 euros, a contía total recadada por Merche é de 52.000 euros. A presidenta de Galiciame ten un mes por diante para recadar os 20.000 euros restantes. A cambadesa non perde a esperanza. Eu estou enormemente agradecida porque, vamos, estes 2.000 euros é outro empuxón para irme para Corea. As iniciativas para axudar a Merche continuarán nas vindeiras datas de diferentes maneiras. Pois o 22 xa yo da Porta fai un menú especial no seu restaurante para 40 personas. E o 22 a mañan hai un contacontos infantil asistidos por cans. E ainda quedan moitas cousas. O domingo a 1 da tarde vai estar Fran Perea en Dena. As representantes de distribución Compostela volverán poñer o seu posto en beneficio de Merche a fin de semana en Sanxenxo. Diante do Concello de Cambados estará a vindeira semana Rosa Cedrón vendendo bolsas de tela elaboradas por ela mesma. Ademais, continúa aberto para doazóns o número de conta ES78-2100-5036-4502-0030-7703.